Imos entón comezar co cuarto encontro, que mo diría, de escolas e alumnado de arpa de Galicia con excelentes estudiantes que temos o luxo de poder escoitar. Pois chegamos ao cuarto encontro de escolas e alumnado de arpa de Galicia, xente de toda Galicia, estudiantes de toda Galicia, e preparamos pezas así en particular cada ano. Este ano cun artista invitado que é Kevin Le Pennec, un dos mellores arpistas europeos e de orixe bretón. E nada, que o Liceo nos hospeda dunha maneira fantástica e todos os anos recibimos o apoio necesario para celebrar este evento aquí. A verdade que os escolares e as escolas están encantadas co tratamento que se recibe aquí e o que significa o encontro e a interacción entre eles. Que se fixeron foron en base a estes encontros porque a infraestructura é ideal, pero que a infraestructura do Liceo tamén se presta para moitas máis cousas, pero bueno, eso xa depende tamén da dinámica da propia sociedade que ten unha actividade enorme e todo o mundo realmente que ven aquí con motivo deste evento se quedan asombrados que a cantidad de actividade que ten esta institución. En 12 anos o que se conseguiu foi unha proxección internacional moi notable. Hoxe en día o Noia Harfest é coñecido por todos os artistas de todo o mundo. Moitísima xente quere vir tocar aquí. Bueno, a verdade é que conseguimos un estatus, unha posición que fai que ademais que o notas nos currículums dos artistas internacionais, que cando veres un currículum que pasou polo festival, pois o pon sempre participou na tal edición do Noia Harfest. Iso quere decir que se chegou a unha posición interesante dentro do panorama internacional.